Os usuarios de Ámbar volveron poñerse baixo as ordes do recoñecido fotógrafo Pichero para dar o mellor de si no calendario solidario. Este clásico do Nadal, que xa vai pola súa 11ª edición, constitúe un dos eventos máis agardados do ano pola entidade, e non só polo resultado final, que tamén, senón polo proceso de rodaxe. Ilusionados, as persoas que participan no calendario non poden vivilo dunha forma máis viva, porque os días que se elabora o calendario é como que lle gira a vida, entonces están pendientes de todo o que teñen que facer, de como se van a caracterizar, o sea, ali é como unha pasarela, sabes, donde nós estamos é unha pasarela que velos pasar primeiro dun xeito e despois xa pasan totalmente transformados no seu personaje, pero bueno, vivilo con eles é moi bonito. Se é bonito o calendario, o proceso previo é moi bonito. A temática volve xirar sobre as series de ficción, reproducindo fielmente as portadas de varios títulos ben coñecidos. Este ano volvemos a apostar polas series, porque encontramos aínda moita diversidade neste 2024-2025 en opcións de cartelas, e apostamos por meter todo series españolas, apostamos polo cine e polas series españolas, hai algunha galega tamén que sempre nos gusta do que a botar man, e pois nada, 12 meses, 12 series, intentamos apostar tamén pola comedia e polo social, que é un pouco que nos move tamén a facer este calendario, que xa vai pola súa 11ª edición, e nada, pois 11 anos dando todo. Os interesados en reservar o calendario xa poden facelo tanto a través da web de Ámbar como na sede da entidade. Editáronse tanto en formato de parede a 7 euros como de mesa por tan só 3,5.